días a todas y a todas los presentes. Para Alternativa Galega de Esquerda, o problema fundamental da caza e da súa regulación, que é unha actividade extremadamente perigosa, como poñen de manifesto os múltiples accidentes que existen no noso país en torno a esta actividade. Por desgracia, sobre todo aquelas persoas que temos unha relación importante co rural, coñecemos moitas familias que nos últimos anos se viron afectadas por accidentes ou exercer esta actividade. É difícil en Galicia que exista unha parroquia onde nunca se producise un accidente de caza, donde non existise alguna desgracia asociada a este tipo de actividade. Por lo tanto, para nós, a regulación do que debe ser esta actividade debe ir fundamentalmente dirixida a garantizar a seguridade, en primeiro lugar, das persoas que exercen esta actividade e de outras persoas que poidan estar facendo un uso do monte que ten que ser necesariamente compatible co actividade da caza, porque no monte non só se caza, senón que durante os mismos períodos de caza se poden exercer outro tipo de actividades, de lecer, incluso actividades económicas. E, polo tanto, para nós, a lei que sería necesaria traer este Parlamento teria que ir encaminhada fundamentalmente a garantizar a seguridade desta actividade e de outras persoas que non exercen actividade pero que realizan outros usos do monte. Por desgracia, desde o noso punto de vista, todo relacionado coa seguridade, coas medidas de seguridade en torno a esta actividade, en lugar de ir hacia adiante, pois van hacia atrás. E, polo tanto, este é o motivo fundamental do que a Alternativa Galega de Esquerda pide a devolución deste proxecto de lei o goberno, xe que para nós o fundamental é que se garanta, como xa dixen, a seguridade. Cada vez o exercicio da caza pois se realiza con armas de máis longo alcance, o que fai que sexa unha actividade moito máis peligrosa. Sin embargo, nos vemos que nesta lei o que se pretende é reducir as distancias de seguridade aos distintas zonas. Non se garantiza que cando se está exercendo a actividade da caza, pois que os lugares onde se está exercendo nun momento determinado estén adecuadamente sinalizados para que outras persoas que están disfrutando do monte nese mesmo momento, pois non se encontren con sorpresas desagradables, non? Despois, outra parte que para nós é fundamental e que debería recoller unha lei adecuada é todo referente aos dereitos de propiedade e o exercicio da caza en propiedades alleas. Non é de recibo que para que se eu non quero que se exerza a actividade da caza na miña propiedade, que quen teña que facer todo o proceso para que non se poida exercer, xa é, o lógico sería que se unha federación de caza ou quen sexa non conta con meu permiso expreso para poder exercer a caza dentro da miña propiedade, que se non a pudera exercer, e non todo o contrario. E a respecto dos distintos conflictos que poden xurdir entre a titularidade dos dereitos cinexéticos e a propiedade da terra, pois nós consideramos que queda moito por facer e que esta lei non contribúe a solucionala de ninguna forma, non? Tamén consideramos que o que é a protección ambiental e a propia xestión dos espazos cinexéticos, que non se garantiza mediante esta lei unha correcta xestión desde o punto de vista ambiental destes espacios. E, por outro lado, esta lei permite algúns tipos de actividades que para nós son auténticas barbaridades e que van totalmente en contra do que a propia saúde dos animais, como pode ser
a caza do raposo en todo, que para nos debería estar absolutamente prohibida, non? Reiterar que o fundamental para nos é a seguridade e a compatibilidade dos distintos usos do monte, e mentras isto non se garantice adecuadamente, para nos esta lei non debe seguir, este proxecto de lei non debe seguir o curso parlamentario, xa que en lugar de ir a favor de mellorar a seguridade das persoas vai totalmente en contra, e polo tanto para nos non ten sentido que se realice un traballo parlamentario para aprobar unha lei que vai totalmente en contra dos dereitos da cidadanía. Esperamos que o grupo parlamentario mayoritario recapacite, porque a seguridade das persoas debe ser un fin fundamental da nosa labor parlamentaria, por lo tanto que se lle dé marcha atrás. Pola miña parte, máis nada, moitas gracias.